Como cada ano, presentamos a campaña do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, unha data que non é únicamente un trámite, sino que é unha chamada colectiva a mirar a desigualdade, a violencia e os retrocesos e a reafirmar un compromiso democrático básico como é que sen igualdade real non hai liberdade plena. E este ano facémolo con un lema moi claro, que é Mulleres Reais liderando o cambio, e aquí a importancia das palabras tamén cobra o seu significado. Mulleres, porque seguimos vivindo nunha sociedade onde o feito de ser muller condiciona oportunidades, salarios, seguridade e recoñecemento. Non se pode construir unha sociedade democrática e avanzada sen contar con máis da metade da poboación. Reais, porque non aceptamos que se nos reduza a un estereotipo. Hai mulleres de todas as idades, orixes, corpos, razas, capacidades, situacións vitais e condicións sociais. Polo tanto, a diversidade é a realidade, non é unha nota ao pé. E liderando o cambio, porque o cambio non chega só, non nace espontaneamente, sino que hai que construílo, e hoxe necesitamos liderados que construan, que sumen coidados, comunidade, dereitos e futuro. Nestes tempos de polarización, de ruído, de odio convertido en espectáculo, unha parte dos ataques ás mulleres chega por vías novas. A violencia e a misoxinia digitais que buscan expulsarnos do espazo público, ridiculizarnos, cansarnos e silenciarnos. E un dos exemplos máis recentes e moi ilustrativo, que é o que máis me gusta de toda a miña intervención, é o uso de charo como etiqueta para desacreditar a calquera muller que fala, que opina, que lidera ou defende dereitos. Es que eu soy tan charo que me encanta falar de charos nas roldas de prensa. Porque non é unha broma, é unha ferramenta de desprestixio, de violencia simbólica, que o único que quere é que nos calemos, que non nos metamos en temas que non tocan, que deixemos de falar e de molestar. E outra forma de, en definitiva, de deshumanizar e desacreditar as mulleres para que esteamos caladas. E, por certo, non é novo, isto de charo, isto xa vende atrás. Antes era maruja, antes eras unha maruja e hoxe eres unha charo. Pero grazas a moitas marujas e moitas charos, este país foi avanzando e transformándose nun país cada vez con máis igualdade, pero con moito camiño todavía que percorrer. E o machismo estructural que vivimos na nosa sociedade pois sigue, vai impregnando todo, vaise extendendo para seguir oprimindo a metade da poboación. A violencia digital é un exemplo, pero non é o único. O patriarcado quitou a careta e hoxe, ademais de estar na nosa estructura social, pois tamén está na geopolítica e na política mundial, ese modelo que vai glorificando a forza bruta, o insulto, a humillación, a mentira, que ten que dividir para gobernar, e que normaliza a agresividade e a intolerancia cando quere marcar territorio. E sempre, sempre se empeza polo mesmo sitio, que é recortar dereitos ás mulleres e sinalar as minorías. Tampouco é novo, Hoxe pola mañá estiven nun acto en Resonac e falei precisamente de que os totalitarismos, dende sempre, pois, se basan primeiro en inocular o medo e despois ofrecer esas soluciones alternativas e antidemocráticas. O ideólogo do nazismo, que era Rosenberg, antes de que tomara o mando Goebbels, pois xa falaba do papel da muller alemana como garante da pureza da raza, da familia, a maternidade e demais. Esa volta á tradición cuasi medieval, que glorificaba a muller alemana e que eso nos parece tan lonxe da nosa realidade, verdad? Falar do nacemento do nacionalsocialismo e do papel da muller, pois ten as súas réplicas hoxe en día aquí ao lado, en Polonia ou en Hungría. En Polonia reformaron a Constitución para eliminar o terceiro suposto do aborto, que era o da violación e o incesto.
declaralo ilegal, castigar con prisión as mulleres que abortaban tras unha violación ou un incesto, que os incestos suelen ser tamén violacións, mesmo chegan a reformar a Constitución polaca para que nas leis fundamentais, que así se chaman, pois apareza nos fundamentos da nación o papel da muller como ama de casa, garante da familia e relegada novamente a un papel de coidados e procreación. Polo tanto, a involución a que nos levan os totalitarismos que se van impregnando, pois precisamente é o que queremos combatir. E todas estas cuestións que parecen baladí ou anecdóticas o que se traducen nun mundo máis violento e máis inxusto. E, polo tanto, a alternativa non é outra que o feminismo, que, por certo, non é o contrario do machismo. O liderado femenino e feminista, que non é un liderado brando, ten que ser firme, moderno e basado en dereitos, en evidencias, en igualdade, e ese é o cambio que precisamos. Cando digo que o feminismo non é o contrario do machismo é porque xa estamos cansadas do discurso este facilón de ni machismo ni feminismo, igualdad. Bueno, pois non, señores, sinto moitísimo, pero a igualdade é o feminismo. Precisamente o que se trata é de derrubar os muros do patriarcado, esa sociedade patriarcal cos roles de xénero tan determinados e, polo tanto, buscamos a abolición deste patriarcado, a abolición tamén do xénero e de outros métodos de opresión á muller, como a prostitución, por exemplo. Pero, bueno, ese é outro debate do que seguramente que na programación poderemos falar. E hai outro reto que marca o tempo, que é a transformación digital, a transformación tecnolóxica, e hoxe a tecnoloxía, que forma parte das nosas vidas, sobre todo nos últimos anos a inteligencia artificial, pois non é únicamente unha ferramenta para optimizar datos ou para traballar ou ser máis eficientes, é tamén un espazo onde se construe cultura, opinión, identidade e xénero. Porque si trasladamos a inteligencia artificial, o mundo virtual e a tecnoloxía, os mesmos sesgos e a mesma estructura patriarcal que temos na nosa sociedade, pois tamén digitalmente sufriremos esa violencia e esa desigualdade. Polo tanto, as mulleres temos que estar liderando, pero tamén temos que estar neses espazos onde se construen as reglas, onde se toman decisións, onde se traballa cos datos, porque senón a desigualdade non se elimina, senón que todavía se amplifica máis, non? E por iso necesitamos referentes en todo, porque o que non se ve non existe. E os nenos e as nenas teñen que atopar espellos onde mirarse, porque cando vemos a unha muller dirixindo, vemos a unha muller creando, investigando, liderando equipos técnicos. Hoxe, por exemplo, estive nunha fábrica, nun sector moi masculinizado, onde hai mulleres que levan o mesmo uniforme que os homes e traballan coas mesmas máquinas, e esa é importante que se vexa, non? Este fin de semana, dúas mulleres, a Lauda Ruiz de Azúa, gañou ese Goya polos domingos, e Eva Libertad por Sorda como mellor dirección novel. Pode parecer anecdótico, pero son dous premios que visibilizan tamén a muller no mundo audiovisual, non únicamente como actrices diante da cámara, poñendo caras bonitas, eso sí, hasta unha idade, porque tamén aí o edadismo cobra moita forza no audiovisual, senón tamén na parte técnica, na parte de dirección. E, polo tanto, esas mulleres son as que lideran ese cambio, as que van abrindo camiño, e, polo tanto, cantas máis seamos, canto máis visible sexa o noso traballo, pois máis difícil será que os algoritmos, os prexuizos e as estructuras masculinas pois nos deixen fora do noso espazo, un espazo que é común, polo tanto, non é un espazo que ocupemos para quitarlle o sitio a ninguén, senón que estamos onde temos que estar. E o papel da muller non é unha mera cuestión estética, ou de cuota, ou de poñerse na foto. É unha cuestión de poder.
de poder entendido como ese exercicio lexítimo do poder, da toma de decisións, dos nosos dereitos. E esta campaña e esta programación pois van orientadas á pedagogía democrática, á prevención e ao futuro. Por iso creo que é importantísimo que participemos toda a ciudadanía nas actividades e que fagamos moita pedagogía, porque vemos como o mundo vai virando, pero non avanza a consolidación dos dereitos, senón que xira para retroceder e para levarnos a tempos que pensábamos que estaban xa extinguidos, non? E remato. Son 10 mulleres asasinadas en 2 meses en España por violencia de xénero. Sempre fago a mesma pregunta: que pasaría se neste país en 2 meses, en vez de asasinar a 10 mulleres polo feito de ser mulleres, asasinaran a 10 futbolistas de primeira división polo feito de ser futbolistas, ou 10 youtubers instagrames polo feito de ser youtubers instagrames? Estarían ardendo as rúas, non? Sin embargo, temos xa normalizado prácticamente unha violencia estructural contra as mulleres polo feito de ser mulleres, e, polo tanto, ollo cos negacionismos e con aqueles que, en fin, queren eliminar da nosa linguaxe a violencia de xénero, chamándolle outras cousas, e falan de todas as violencias. Non. Aquí non hai todas as violencias, aquí hai unha violencia de xénero porque se exerce contra as mulleres. Punto. E, polo tanto, véxome na obriga de lembrar, máis de un ano despois da posta en marcha en Galicia dos centros 24 horas para vítimas de violencia de xénero e de violencia sexual, que a Coruña segue sen ter un centro propio. A Coruña, que é non sei, a área metropolitana máis poboada de Galicia, somos en torno a 400.000 persoas na cidade, na súa área metropolitana, pero a finais do 24 a Xunta decidiu cos recursos do Estado, non propios, abrir centros en Santiago, en Vigo, en Lugo, en Ourense e en Ferrol. Non negamos a necesidade de que existan estes centros aí, pero sí creemos que eses recursos especializados que ofrecen atención psicolóxica, xurídica e atención social inmediata, 24 horas ao día, os 365 días do ano, teñen que estar tamén na cidade da Coruña. E, polo tanto, precisamos un centro de crise 24 horas propio, porque creo que non podemos entender que unha muller que sufre unha agresión sexual, por exemplo, teña que ser derivada a outra cidade desarraigada, lonxe da súa rede de apoio, sexa familiar, de amizades ou laboral, nun momento dun impacto emocional tan importante, non? E, polo tanto, a proximidade do recurso é casi tan importante como o propio recurso, porque, senón, o fin que se pretende pois non chega a bo porto. Así que seguimos reclamando unha vez máis que a Xunta de Galicia cumpla coa cidade da Coruña, que solucione esta situación de agravio para as mulleres da Coruña e da súa área, e, polo tanto, que se establezca ese centro de crise 24 horas na Coruña. Unha reivindicación que fago como alcaldesa, como muller e como coruñesa, reivindicación que xa levamos feito tanto a concelleira de Benestar Social e Igualdade, Nereida Canosa, como eu, como o resto do Goberno, durante moito tempo, e que todavía non ten unha resposta positiva por parte do Goberno autonómico. Así que, deixando esta reivindicación aquí sobre a mesa, cedolle a palabra á concelleira para que nos detalle toda a programación municipal, e aproveito para agradecer tanto a toda a área, a dirección de área, aos compañeiros da Concellería e a todas as que colaborades con eles nesta semana, todo o traballo feito para ter novamente unha semana chea de actividades e ser ese referente de igualdade que é sempre a cidade da Coruña. Así que, Nere, cando queiras. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Grazas, alcaldesa. Grazas tamén aos medios de comunicación que estades hoxe aquí e grazas ás compañeiras de Igualdade. A alcaldesa poñía en riba da mesa o porqué, a realidade das desigualdades, da violencia e dunha misoxinia que se reinventa
eu quero explicar como responde a Coruña con política pública, con pedagogía social e cunha programación que non é decorativa, senón que é útil. Hoxe a igualdade enfróntase a un novo escenario, un escenario moi concreto de polarización, de retroceso ao patriarcal, aínda máis se cabe, onde se desprezan os coidados, a empatía e o común. É un escenario que é novo, pero xa determinante, no que a intelixencia artificial e os algoritmos que non só axudan, senón que tamén nos moldean. Por todo iso, o lema deste ano é Mulleres reais liderando o cambio. Mulleres reais porque non falamos de mulleres abstractas, falamos de mulleres diversas, as que coidan, as que traballan en precario, as que emigran, as que viven situacións de violencia de xénero, as que non encaixan no canon, as que sosteñen barrios e familias, as que crean, as que emprenden, as que organizan, as que gobernan, alcaldesa, as que volven a empezar. E liderando o cambio, porque o cambio que necesitamos non é só tecnolóxico, é social, é democrático, é humano. E ese cambio ou o lideramos desde a igualdade e con igualdade ou non será cambio, será un retroceso con outra estética. E antes de dar prazo á programación, se mo permiten, quero salientar unha idea que me parece unha das chaves nesta campaña é que os algoritmos como novos axentes socializadores. Hoxe, unha parte do que entendemos como normal, como desexable, como válido ou como ridículo, está filtrado por pantallas, por sistemas que aprenden do pasado, decía a alcaldesa. Ese pasado foi desigual, así que non podemos correr eses riscos que sexan automatizados. Por iso necesitamos non só mulleres usuarias da tecnoloxía, senón mulleres líderes, enxeñeiras, científicas, reguladoras, auditoras, creadoras, etc. Con este marco, a programación do 8M é unha vez máis ampla, ambiciosa, está pensada para todos os públicos. Empezamos falando da infancia e desde a coeducación presentamos dúas actividades super interesantes. Cambia o conto, que se desenvolverá en centros educativos, xa empezou fai uns días e ata o 18 de marzo. Cambia o conto. A través da música e a través do xogo crearemos novos finais para eses contos que teñen estereotipos e o faremos cos pequenos. Tamén cos pequenos e a través do xogo, que é a principal ocupación dos nenos e das nenas, crearemos obradoiros de xoguetes igualitarios, porque xa está ben de isto é de nenos e isto e de nenas, algo que vemos continuamente nos catálogos de xoguetes. E tamén nos espazos e ludotecas centros municipais de atención á infancia haberá obradoiros e dinámicas tamén desde a igualdade e de igualdade. Un segundo bloque, mulleres reais e interseccionalidade. Esta tarde me acompañan ademais Estíbaliz Veiga e Suri Sobrino, pero tamén estarán Evaba Jameida Jafez e María José Jiménez Cortiñas, todas elas esta tarde na sede da Fundación, falarán con rigor e desde a experiencia desas situacións de interseccionalidade onde o xénero, a clase, a orixe, a racialización e mesmo as situacións administrativas inflúen e condicionan o acceso aos dereitos. Así que nos parece absolutamente relevante poñer no centro voces que tantas veces quedaron fora. Un bloque, ademais, moi potente, un ciclo moi potente, novo, de mulleres e saúde, no quiosco Alfonso, unha endocrina, no Fórum Metropolitano falaremos de psiconutrición, en Beduría falaremos de actividade física, no quiosco Alfonso, con Carol Estrate, xinecóloga, falaremos de perimenopausia e menopausia, o faremos sen tabúes, como necesitamos falar as mulleres sobre a saúde. Tamén con Rosa Molina, psiquiatra, falaremos de saúde mental na Domus. Non é un ciclo máis, é un ciclo pensado para mulleres, para a saúde, porque é absolutamente necesario. Intelixencia artificial no Paraninfo. Un privilexio, Alba Meijide, Lara Neira, Julia Díaz, elas falarán, son referentes no ámbito tecnolóxico e falarán de intelixencia artificial, de profesións de futuro. Esta é unha actividade pensada para alumnado da ESO e de bacharelato e tamén pensado para este alumnado, todas somos Charo.
Todas somos charos, que explicaba moi ben a alcaldesa ese significado, esa necesidade de anular a nosa identidade desde a violencia. Parece que non é un insulto, pero desde logo está cargado de violencia. No eido máis cultural, nas bibliotecas, teremos distintas charlas sobre cancro, sobre muller, sobre masculinidades e igualdade. No espazo diverso se traballará o benestar o traballo comunitario desde unha perspectiva feminista e LGBT. E pechamos a parte máis cultural no Teatro Colón, que me parece unha aposta importantísima a que nos trasladan os compañeiros de Cultura, Mulleres de Cine, con Bea Lema, María Vázquez, Aida Tarrío e Ledicia Costas, con títulos superinteresantes como Corpo de Cristo, Los pequeños amores, Todo sobre mi madre o La quimera. E desde o eido deportivo, o 14 de marzo, sábado, coa Torre de Hércules, nesas inmediacións da Torre de Hércules e con cor morada, teremos a carreira popular e a andaina conmemorativa do 8M. Remato, esta programación pois non é unha lista máis, é unha resposta á violencia, ao desprestixio, e o retroceso. E tamén é unha aposta por un tipo de liderado que non se basea no medo nin na imposición, senón na xustiza, nos coidados, na intelixencia e na comunidade. Por iso, este é o noso lema, Mulleres reais liderando o cambio. Moitas grazas.